Despois deste ritual, toca poñer nota. Como foi a cousa, Mon? Bueno, pois eu vino bastante ben para ser unha muller que é andaluza, ainda que botara moito tempo en Madrid. Vino bastante ben integrada, moi colaborativa e moi ben. Do 0 ao 5, que nota lle poñemos a Terelu? Bueno, 5 non, porque 5 sería perfecta, ainda non poido, non o tiría nin eu. Eu creo que un 4, Un 4, non se queimou, e iso é boa sinal. Último exame, Terelu. Os 5 puntos finais están en xogo. Moi atenta, vai a primeira. Que é unha coroza? O traxe de xuncos típico da montaña galega ou o recipiente da queimada? Ostras, no me acuerdo si era el traje. Yo creo que es el traje. El traje de xunco. É correcto. Seguinte. De que licor se fai a queimada? De licor café ou de aguardente? De aguardiente. Hombre, este era fácil, De aguardiente. Loada e acertada. Que outro ingrediente se lle bota a queimada? Noces ou café? Café. Creo que el café quedó claro. Granos de café, no se me ha olvidado. Y no me ha tocado ninguno. Gracias a Dios. Correcto. O do café non se che esquece. Completa este verso do conxuro. Mouchos, curuxas, sapos e... bruxas ou catuxas? Es que no sé lo que es catuxas. Brusas. Brusas, claro. Correctísimo. De catuxas no sé lo que es. Bruxas. Vai a derradeira desta aventura. Canto tempo ten que arder a queimada? 15 minutos ou 45 minutos? Para 3 litros de aguardiente, 45 minutos. Bueno, esto... Correcto. Es experta en queimadas, ese libro. Parabéns, Terelu. 5 Muy bien, puntazos. muy bien. Último repaso ao boletín de Terelu Campos. Mon outorgoulle un 4, que sumado aos 5 puntos do exame fan un 9. En total, Terelu conseguiu 53 de 60, un notable altísimo. Nesta derradeira experiencia galeguizadora, Terelu aprendeu conceptos como queimada, pote, coroza, moucho e curuxa. Coas 6 experiencias rematadas e o espírito purificado, o proceso galeguizador de Terelu canda aos veciños e veciñas de Ortegal está completo. Só queda un pequeno detalle que a separa do seu cobizado carné de corazón galego. Edi Insua. Bueno, Terelu, chegou a gran decisión. Se ti ibas a levar o carné de corazón galego. Ajá. Que eso é un gran honor para a xente que ven aquí, pois, galeguizar a xente, pois, a ver, é fácil galeguizar a xente, pero non todo o mundo se deixa, No, que no es tan fácil, No, que me habéis puesto unas pero pruebas, nada fáciles, eu Vamos, no he estudiado yo para aprender el texto. Personalmente, eu vinche moi implicada, pero non tomo eu solo a decisión. Pusimos a ver o que opina a xente, os profesionais que estuveron con nós, de si che temos que dar o carné ou non. Eu penso que sí que ten posibilidades de gañar ese carné de galeguidade. Rotundamente, Sí, eso sí. Eu creo que sí, si quere. Eu creo que sí. Pois polo seu interese, pola súa ganas de conocer a nosa cultura e de achegarse a nós, eu creo que sí que o merecería. Pero é todo terreno, nos axudou a subir as ostras e a verdade que genial, moi ben. Que veña e que seña parte da súa casa, Galicia. Damos yo o carné de corazón, sí. Bueno, visto o vídeo, Ay, qué nervios, de verdad. Visto a calificación que che deu a xente, por favor que me traian o sobre onde vamos a descubrir se efectivamente damos o carné de corazón galego ou hai que repetir. Pero bueno, tampouco sería malo repetir, bueno, no, tampoco. Hombre, me gustaría tenerlo y repetir las dos cosas. Bueno, as dúas cosas... Lo quiero todo. Podes abrilo. Efectivamente. Carné de corazón galego. Aquí temos o carné de corazón galego. Sí, señor. Terelu conseguiuno e leva para a casa o seu carné de corazón galego. Parabéns, Terelu. Implicaste moitísimo. Foi moi fácil, enseñarte Galicia. Ostras, este A boli. xente quedou encantada ca túa atitude, así que íbamos a decir? Como vamos a decir que non?
Ahora, si quieres repetir, nos encantado. Sí, sí, yo quiero repetir. Yo siempre quiero repetir. Pois aquí temos Xentiña, unha galega máis xa que se vai a quedar a vivir aquí. A que sí? Moitísimas gracias, Terelu. Soy la envidia de todas las mujeres. Además, muchas gracias. Dímelo en galego, que lo diga bien. Moitas grazas. Moitas Moitas grazas. grazas. Moitas grazas.